E os imos saludar a Carla Souto, que é unha veciña de Culleredo, aínda que agora non reside no municipio por cuestións laborais, pero que acaba de montar unha xove veciña que acaba de montar pois unha, me van permitir, pop-up. E eu que son maior decía, que é unha pop-up? Pois neste caso unha tenda efímera. É unha xove emprendedora e hai que estar cos tempos. Ela é creadora de xoias. Creo que o digo ben, Carla, que tal? Bos días. Bos días, moitas gracias por terme aquí. Sí, perfecto. Sí, creo xoias, teño unha marca que se chama como a min, Carla Souto. Como ben dis, teño unha pop-up este mes en Coruña, que unha pop-up é unha tenda efímera. Dura un mes, do 5 de decembro ao 5 de xaneiro. E, bueno, claro, a min que son moi maior, sabe, isto das empresas efímeras non se me hubiera corrido. Como chegas a idea de poñela en marcha? Porque ti xa tes a túa web, digamos, para sí, o teu negocio, non? Habitual. Sí, eu teño unha web e teño o meu taller onde traballo, a xente pode vir visitalo. Eu teño o taller en Madrid, estou entre Coruña e Madrid, pero a tenda, pois, bueno, como quería dar as xoias a coñecer en persoa, porque é moi diferente que velas na web ou probalas. A xente lle gusta moito probar pois as xoias. Claro, ahora acabas de decir unha cosa que a mí, claro, si vendedes por internet, ves as xoias, pero o de probalas é máis difícil. E no tema da xoería, claro, como te senta a peza, si non luce igual que na foto, o mellor, e hai moita xente que vos pide poder probar in situ. Sí, isto é moi interesante porque non é como a roupa que estamos igual máis acostumbrados a probalas, ou nin a probalas, a compralas directamente por internet, e a xoia sí que necesita a xente como esta parte física de probar, de pensalo ben. É moi interesante este fenómeno. Bueno, e cando sintes a necesidade de crear? Porque ti estudiaches Belas Artes, non? Sí, eu estudei Belas Artes, me especialicei en escultura. Bueno, supoño que, como lle pasou a moita xente, que a pandemia tivo que repensar aí as cousas. Eu estaba creando pois unha carreira no arte contemporáneo e aínda continuo con ela, pero despois pensei, bueno, igual me apetece tamén crear uns obxetos que se poidan usar todos os días, e xa tiña pois tamén unha traxectoria, estaba comezando unha traxectoria na moda, e me gustaban os complementos, e encontrei que as xoias podían ser unhas esculturas vestibles. E o xeito en que traballo tamén esas xoias é como unha escultura. Falábamos antes de empezar a entrevista e me facía moito énfase neste caso Carla, porque ela o tema de que a xoia de algún xeito sexa unha obra de arte, que o é, non? Pero neste caso moito máis, non? Porque o trata xa dende o principio do proceso de creación como se fora unha obra de arte. Sí, tal cual. Eu o modelo como se fose, pois como dicía, unha escultura, ten unhas formas moi orgánicas, ten a pegada do xesto como do creador. Despois tamén cada peza e cada colección ten un concepto por detrás, pois unha poética, unha narrativa que me gusta que teñen e poder criar e despois que acompañe a historia persoal e emocional da persoa que aporta. E neste caso, te preguntaba antes de empezar a entrevista tamén un pouco se normalmente diseñas ti, porque como creadora, o creador moitas veces crea porque ten esa necesidade de crear, en outros casos tamén coa intención de chegar ao consumidor final. Neste caso falamos de persoa que lle gusta o arte, pero que tamén é consumidor dun produto como é unha xoia. En este caso, decíaste que tamén podes chegar a personalizar, é dicir, o creador neste caso pon a súa inventiva tamén para chegar a conectar co gusto da persoa. Unhas veces se crea polo gusto do propio creador, da creadora que eres tú neste caso, e outros tamén intentando conectar coas propias sensibilidade da persoa. Como é este proceso? Falades a persoa que te fai un encargo, que ten que decirte para ti poderte orientar e chegar a crear a peza que esa persoa quere? Pois as persoas que chegan a min xa coñecen un pouco o meu estilo, entón xa lles interesa ese estilo. E a min me encanta traballar directamente con cliente,
cando chegan con este tipo de encargos máis persoais, porque eles me contan pois unha historia, unha narrativa, por exemplo, unha parella como se coñeceu, que o rapaz lle quere facer o anel de compromiso, ou así, me conta a historia e eu a través diso coloco esa historia na tridimensionalidade da xoia. De algún xeito, pois sexa polas formas, ou sexa polas pedras, ou un debuxo. É moi lindo traballar así porque creamos xuntos. A mí, mira, que me parece difícil, que eu teño nula capacidade creativa, pero supoño que a maioría da xente en que non podan crear si teñen esa capacidade de apreciar, non? E iso é importante, porque decías, moita xente acude a ti, neste caso, como creadora, para que podas plasmar un pouco no que na peza, no metal, en este caso, o que eles non son capaces de crear. E cando ese proceso chega, cando eles se desvela o resultado, que caras suelen tener, que caras suelen poñer? Bueno, xa comprar unha xoia e portal é super emocional, e cando ven plasmada esa historia, lles encanta. A verdade é que é moi lindo porque me fan parte tamén do proceso e o comparten, pois, eso, como dicía, se é algo de compromiso ou así, pois me comparten como foi a historia da pedida, ou sempre me pasan fotos para a persoa que a fan, ou eles mesmos se aportan eles. Entón, é moi linda esa parte emocional e que me fagan parte dela. E é moi difícil, é moi longo o proceso, decir, dende que ideas, tanto que ideas ti, dende o teu propio proceso personal, ou dende que te dan as pautas primeiras para crear unha xoia personalizada, normalmente canto tempo pasa? Supoño que non será uniforme, decir, unhas obras te darán máis lata que outras, por decirlo así. Claro, depende un pouco da dificultade da peza, dos procesos que teñamos que facer no medio, pero bueno, desde que está o diseño definido, que eso poden ser, pois non sei, 2-3 semanas, depende de como se complique, a produción tamén son de 4 a 6 semanas. Entón, pois estamos falando de 2-3 meses no mínimo, no estándar. Media, máis ou menos, non? E a xente se impacienta moito? A verdade é que non, e estou moi contenta con iso porque eu tamén traballo a un ritmo humano, ao final fago todas as partes do proceso eu, ou case todas, a xente que chega a min entende o valor dese tempo e o valor da peza. Traballas nuevamente con metais, decías antes, metais, bueno, nobles, non? Me decías ouro, prata, e o que traballas simplemente? Traballas con algún outro material? Traballo sempre ca plata, con ouro baixo encargo, e despois tamén traballo con xemas preciosas, e normalmente son de minería sostenible e certificada. Que iso hoxe en día se mira moito, e a xente tamén o mira, se fixa moito neses detalles a xente? Te pide que digamos que a xoia pues cumpla esas pautas, ou aínda hai xente que non é tan sensible a ese tipo de temas? Eu intento educar tamén o cliente nesa parte, non? Prefiro que todas as partes do proceso sexan sostenibles. Entón, se podo comprar unha xema que estexa certificada e que sei que todas as partes do proceso para conseguir esa xema tiveron unhas condicións de traballo xustas e ben pagadas, prefiro a que comprar outra, a verdade. Ao final, nos gustan as xoias moito? Gustanos moitísimo. Porque sempre falamos da crise, falamos antes dos prezos, que o ouro e tamén a plata agora que parece que subiu moito, e iso afecta, notades vos os creadores, neste caso ti como empresaria, que iso afecta ou non? Se encargan ou se mercan menos xoias ou non? Se compran, pero creo que a xoiería sempre foi unha cousa que se pensou 2 veces, porque ao final non é unha prenda de roupa que usas todos os días, e o temos como para momentos. Pois neste momento me comprei tal cousa para celebrar non sei que, ou por tal. Entón, creo que continúa iso, esa mentalidade, para ben ou para mal. Pero as xoias nunca as deixamos de todo, é dicir, quen utiliza máis as xoias? Mulleres ou homes? Mulleres, pero cada vez máis homes tamén. E que te pide un home, por exemplo? Ou que te piden para un home? Pois mira, pídenme sobre todo colgantes, anéis, e hai unha peza que eu traballo moito, que é o bolo,
que é unha peciña que levan aquí os cowboys, que os pos cun lazo aquí no pescozo. Cun lazo, vendelo bastante para os homes, porque para un evento, para unha boda, queda super ben e chama moito a atención. Falamos antes dos materiais, non sei se eso tamén hai modas, os materiais ou as formas, aínda que neste caso estamos falando dun tipo de xoería artística, non? Con un proceso creativo, pero claro, a creadora neste caso te ves influenciada ás veces pola moda, a moda te marca un pouco os estilos ou onde te inspiras a hora de crear? Pois mira, eu creo que... Porque os estímulos están aí, é dicir, a mellor que ti teñas unha línea, a mellor hai cosas que acaban influíndote consciente ou inconscientemente, non, a hora de crear. Claro, ao final tes que saber que está pasando no mercado, cales son os teus competidores e as tendencias, pero eu sempre intento manterme fiel ao meu estilo, evolucionalo acorde ao meu gusto e as tendencias, e tamén intento mirar un pouco fora de internet, ir máis aos libros, as cousas máis históricas, porque son cousas que ao final son atemporais. Claro, é dicir, as modas están ben, pero acaban cansando mellor, ou pasando, non, de moda. E que é o clásico? Que crees que é o clásico? Onde están esas formas ou eses motivos que nunca pasan de moda? Notas que a xente te pide cosas máis de moda ou máis clásicas? Bueno... Depende da idade, o mellor, non? Sí, depende da idade e do atrevimento da persoa. Por exemplo, na xoiaría aínda está moi presente o estilo art déco dos anos 20-30 e xa levamos 100 anos. Pero bueno, está evolucionando e a xente se atreve máis. Claro, tamén se compran unha xoia de Carla Souto, xa lles interesa un pouco ese estilo, algo un pouco diferente. Antes decías, traballo plata, traballo ouro por encargo, e mira que eu teño a idea de que a xente lle gusta máis o brilo do ouro últimamente, que parece que todo o mundo leva cousas que non sexan de ouro ou douradas, non? Que pega máis, ou que peta, como dirían os rapaces, máis estes días, a plata ou o ouro? Bueno, supoño que o dourado, non sei se é ouro dicir, pero sí. Dourado. Ten moitos fans, pero a plata a poden pagar máis xente xoven. Pero te vou dicir outra cousa, os diamantes, isto adora, a xente adora. Sí, porque decías que traballas con xemas, non? É caro facer unha xoia? Sí. É dicir, hai que estar comprometido co que se quere. Quen quera unha xoia sabe que terá que facer un esforzo económico, non? Sí, é caro para a persoa que a compra, sobre todo se dun creador pequeno como a min, e é caro producila tamén. Están subindo moito como todas as cousas da vida últimamente, pero os materiais, as materias primas están subindo moito. E aínda así a xente sigue pedindo, parece, non? Sí. Afortunadamente. Sí, esperemos que continúen querendo, sí. E Carla, estamos a falar con Carla Souto, que é unha veciña de Culleredo, agora non reside porque o seu traballo afortunadamente fai que teña que estar pois no seu negocio e non está agora pois aquí en Fonteculler, pero pois dende Fonteculler ao mundo do arte neste caso, e ten estes días na comarca esa tenda, esa pop-up que a min que xa vou maior, que me parece maravilloso poder ter durante un tempo provisional unha tenda, é dicir, que o mellor a volves ter no futuro, pero que agora está estes días ata cando estades? Estamos ata o 5 de xaneiro. Vamos a lembrar onde está a tenda, por se a xente se quere achegar. Está na Avenida Primo de Rivera 11, na Coruña. Bueno, e que horario ides? Ten un horario, supoño, moi comercial, non? Para facilitar que estes días, porque estas festas son moi de xoias, Sí, no? esperemos que sí, que a xente se lembre. Pois o horario é de martes a sábado de 11:30 a 8, de horario continuado. Tendes algún tipo de web? Porque ti aparte continúas co teu negocio, non? Online. Sí, teño a tenda online que é carlasoutojewelry.com e tamén teño Instagram, que aí poden ver pois como a parte máis diaria da marca. Bueno, dicíamos que hai moitas veces decíamos pois materiais que te piden unos máis que outros. Decías que os para os mozos, os propios mozos, os chicos, ¿no? Que te pedían máis un tipo de cosa, e as chicas que piden, o que lles piden para as chicas?
Pois anéis e pendentes, sobre todo. Sí, últimamente se están vendo pois pendentes moi grandes, anéis tamén se están vendendo moi ben, sí. Pero que sexan ben visibles, non? Sí. Bueno, pois esa xa saben vostedes é a tendencia que hai agora. En todo caso, podemos visitar esa web que tes e podemos pasarnos por esa tenda efímera, creo que o digo ben, non? Esa pop art sí. que tendes estes días. Carla, que mensaxe lanzamos agora que é unha boa época do ano para... Bueno, todas as épocas do ano son boas para, sobre todo, para crear unha xoia se é de encargo moitísimo máis, non? Pero aparte dos encargos tes xa, digamos, como é a palabra? Unhas coleccións. Sí, tes, digamos, un stock grande, non? Sí. Sí, traballo por coleccións normalmente, despois tamén teño pezas únicas e as pezas, como comentabas, que por encargo. Sí, tes un poquinho de todo. Sí, un pouquiño de todo. Na web se pode ver todo eso, non? Sí. Hai algunhas que son exclusivas só da tenda, entón, se queren pasar por aí para velas en exclusiva, pois están moi convidados. Moitísimo mellor que pasen pola tenda, que podan pois comprobar in situ. As fotos poden estar moi ben, pero velo en directo ten que ser outra cousa, non? Gaña moito máis, claro. Carla, moitas grazas. Gracias a ti. E moita sorte. Gracias.